Con este emotivo acto, Lousame facía oficial o nomeamento de Ramón Queiro como fillo predilecto do Concello. Son sobradas as razóns que avalan este recoñecemento dada a súa traxectoria profesional como arquitecto, aínda que a súa profesión levouno a vivir en Andalucía, onde desenvolveu a maior parte do seu traballo. Queiro Filgueira nunca deixou de volver a Lousame, terra pola que profesaba un profundo amor. Como amigo familiar e afable, na que sempre tivo moi presente as súas raíces, facendo gala delas e levando por bandeira a Galicia, resaltando en todo momento o seu especial apego ao seu Lousame natal, ao que sempre regresaba para coller folgos. No acto desenvolvido esta mañá participaron numerosos veciños, así como amigos e familiares de Ramón. A súa viúva María del Carmen Quijada recolleu un pergamino e unha placa conmemorativa. O seu fillo tomou a palabra para agradecer ao Concello esta distinción. Me gustaría agradecer la iniciativa del Ayuntamiento de Lousame y a todas las personas que lo han hecho posible. En primer lugar, querría agradecer el esfuerzo personal de seguimiento llevado a cabo por Emilio Núñez, nuestro querido Emilio, gran amigo y hermano adoptivo de mi padre, que con tantísimo cariño ha fomentado este nombramiento desde el más puro de los altruismos y desde la profunda amistad que os profesabais mutuamente. Siempre te estaremos agradecidos. Gracias de corazón a Javier Expósito por presentar con esmero la candidatura. Su empeño nos ha traído a celebrar hoy este acto y a sentir el alma de nuestro padre en cada esquina de esta Casa de la Cultura. A proposta para este nomeamento foi presentada polo seu amigo Javier Expósito. Estaba previsto xa hai 2 anos, pero a pandemia motivou o seu atraso, provocando que finalmente a concesión do recoñecemento tivese que ser a título póstumo.